Lóxicamente, a primeira intervención corresponde ao presidente desta histórica casa, ao que temos que agradecerlle todas as facilidades para poder celebrar aquí este acto de todas as súas atencións para con nós. Manuel Carrente, presidente do Centro Galego de Barcelona. Primeramente, muchísimas gracias a Xulio Xiz, a Antonio, a Santiago, a Xosé Lois, sobre todo a Santiago, que veo desde Bristol hasta aquí para vir a facer este homenaxe ben merecido a Manuel Rodríguez López, que xa tiña que haberse feito antes, pero agora faise hoxe, para mí unha delicia, a Valentín, que tamén veo hoxe, a súa Peruga, a Irene, a señor Balboa, presidente da Federación de Galegas, a señora Cortés. Gracias por vir, todo o mundo. É un homenaxe ben merecido. Nos onde fixemos unha xunta directiva que normalmente faz unha vez ao mes. Esta vez fixose con urgencia, porque non tocaba. Era para dúas cousas. A primeira é, temos aquí na entrada a biblioteca cos nomes de persoeiros do Centro Galego que fixeron pola cultura galega, dende aquí, entón está Mario Morales. Todos aqueles que coñecíamos os seus fillos, os seus descendentes. Entón, Manuel Rodríguez López tamén corresponde, xa falamos antes con facer un armario, porque ten unha obra extensa, entón que hai un ambiente preparado para poñer toda a súa obra, todo o seu certamen. Logo tamén acordouse con a unidade da xunta directiva e porque propuse a varios socios, bastantes, facer o socio honor a título póstumo, porque tamén era unha cousa que xa en vida se ten que facer, en aquela época era pequeno, moi pequeno, con cual non podía ser, pero tiña que haber sido socio xa naquelas, que non fose a título honor, e entonces a título póstumo a xunta directiva por unidade tomou esa decisión. Hoxe non nos podemos facer a entrega física do galardón, pero estuvemos falando antes de facer isto mesmo en Lugo entre o día 7 e 8 de novembro para o marco que se encargou máis a insignia de a xoidería nunha página que vai que se encargou onte, entón faremos ese día porque é o reconocemento a historia e a vida de Manuel Rodríguez López, que sempre se lembrou do Centro Galego, de todas as entidades galegas, e fixo aquí muchos presidentes de muchas entidades. Gracias a Casa de Cuenca, ahora que estaba viendo a la vicepresidenta, que me ha dicho que el gallego... Castilla-La Mancha. Castilla-La Mancha, perdón. Que no entendía el gallego, pero yo agradezco de que viniera, pero a toda a xente que veo das outras entidades, porque este é un acto aberto a todo o mundo, todos os actos son abertos a todo o mundo, pero este invitouse a todo o mundo, porque nos libros de galegos en Cataluña, un e dous, aunque era unha edición do Centro Galego, sempre se falou de todo o mundo, está a Yolanda Díaz Gallego, que era a presidenta do Período Focal Galego, vexo xente da Universidade de Cornellá, o da Serpe, bueno, de moitas, e iso coxe coincidiu con unha misa por a morte de Fermín e Madalena Sonaría de Moller, en o cual nos faltou a Llagosta, Moller e Sarrañola, que estaban nesa misa, pero agradecidos a todo o mundo. Manuel Rodríguez López, que vou decir de, e da Xosé Lois, máis toda a xente que conoceu e unida, pero para nós o Centro Galego é o compromiso oficial, é a historia viva dese momento histórico de efervescencia da diáspora galega en Cataluña. Foi drogada dos xexestas, tamén está por aquí o presidente dos xexestas, Pepe Ares. É a historia nosa, é a historia... Manolo Rodríguez contou a historia nosa, a historia da migración galega en Cataluña, a historia do Centro Galego de todas as entidades galegas, o cual para mí é un orgullo telos aquí, ver a toda a representación que temos aquí, e nada, dar gracias a todo o mundo, gracias a Viva desde o Lugo, precisamente máis o fillo maior que anda por aquí tamén, a Santiago que veo desde Bristol e a todos. Gracias por vir, non quero alocarme máis, porque senón me animaría por moito. Así que o día de novembro estaremos en Lugo para entregarle a ser socio do Centro Galego. Solamente eso.